piña frío, propúxome que tomara, en contra da miña costume, unha taciña de té. Mandou miña nai por un deses bolos, cortos, pequeniños, abultados, que chaman magdalenas, que parece que teñen por casca unha cuncha de peregrino. E de súpeto, abraiado polo triste día que pasara, levei aos beizos unha cullerada de té na que puxera un anaco da magdalena. E nese mesmo instante, na que ese trago, ese engulir do té coa magdalena tocou o meu paladar, estremecíme. Fixei a miña atención en algo extraordinario que ocorría no meu interior. Deixei de sentirme mediocre, contingente e mortal. ¡Ula, aquela alegría tan forte! Que significaba? Buscar? Buscar só non. Crear. E aquí o fragmento do libro Por el camino de Swann, da etoloxía En busca del tiempo perdido, de Marcel Proust, no que se fala pues desa evocación, dese recordo das magdalenas. E que me sirve de introdución para este vídeo no que imos falar do que para mí é un dos alimentos cuyo cheiro, aroma ou olor máis recordos, máis lembranzas me trae da miña infancia. De feito, acho que, ou polo menos así, Mami Lois o di, a terceira ou cuarta palabra que comecei a falar foi a de café. Cando cheiraba, cando chegaba as miñas papilas olfativas, o meu bulbo olfativo, o cheiro, o aroma, a café que se facía na casa, nunha melita semellante a que tedes aí detrás, pois eu pedía fé, quero fé, quero fé. Ainda non sabía nin chamalo correctamente, xa quería probalo. Por isto este é un vídeo un pouco especial. Sabedes o que tedes que facer? Dadlle porque comezamos! Que
mesmo composto químico, a mesma estrutura química, só que o nome cambia se falamos de café ou de té, e ambas dos son infusións. As infusións que son? As infusións son, do punto de vista físico, extraccións de compostos sólidos solubles dentro dunha mestura ou dunha solución pola acción dun disolvente ou dun solvente a unha temperatura que sexa maior a ambiente pero menor a temperatura de ebullición ou a temperatura que ferve a auga. Aquí, se nos vamos a ou imos ao café de pote ou de pota, que tenedes ao longo do vídeo, varios vídeos para a redundancia, onde Mami Lois prepara vos un café ao seu xeito de pota ou de pote, aquí sí que se pasa a temperatura de ebullición, porque se deixa que a auga ferva. E hai unha diferenza con respecto aos outros tipos de cafeteiras, como a que tens detrás, a Melita, que é unha cafeteira que emprega outro proceso físico, que é a filtración, que é pasar eses extractos solubles, sólidos, desa solución, a través, con ese solvente, dunha peneira ou dun filtro. Neste caso, deste tipo de Melitas, ou cafeteiras deste tipo de filtración, empregas un filtro de papel. No caso das cafeteiras que fan os cafés expresos nas cafeterías ou restaurantes, empregan presións e temperaturas que sí que non chegan á temperatura de ebullición. Non sei na Melita, nunca comprobé a temperatura que chega a auga. Acho que sí que pode chegar á temperatura de ebullición, pero non me lo podo asegurar porque nunca a medí. Sí que sei porque está así documentado que nas, no café expreso as temperaturas chegan en torno aos 90-95 graus da auga e as presións chegan ata 9 atmósferas. É dicir, non só digamos, comprime o café moído, senón que logo a auga tamén ten unha elevada presión a hora de prepararlo. E a principal diferenza entre o café de pota ou de pote e o café polas cafeteiras Melita ou de filtración ou espresso é o proceso no que preparamos o café. Na de pota ou pote dispoñemos o café, a masa do café que preparamos directamente sobre a auga, e no caso das cafeteiras por filtración ou do café espresso levamos a cabo o que se coñece como percolación, que é pasar a auga sobre a masa do café moído. Ben, isto é importante porque no caso da filtración, é dicir, no caso das cafeteiras que, como a Melita, van por filtración, se lembrades en vídeos anteriores onde falábamos das reaccións de Maillard, sabendo que as sementes do café son torradas e procesadas, producirase a reacción de Maillard e aparecerán compostos como as melanoidinas. Xunto con outros, xa presentes además da cafeína, temos a trigolenina, temos compostos fenólicos, ácidos carboxílicos, ésteres e outros compostos que dan os resultados características organolépticas do café, o aroma, o sabor e o color. Na filtración, nas Melitas, se nos vamos ao porcentaxe con respecto á masa de café, esta presenza de melanoidinas, de ésteres, de ácidos carboxílicos ou carboxílicos é menor, é unha chega ata un 2%. Nos expresos, esta porcentaxe é moito maior, chega ata un 8%. É importante aquí a presión e a temperatura porque xoga tamén un papel fundamental na espuma, porque o expreso, o café expreso, non chega a ser unha infusión como tal dentro do punto de vista físico-químico. Xa estamos falando dun coloide polifásico. Hai burbullas que dan lugar á espuma, hai aceites, hai augas e hai ácidos. É dicir, hai unha mestura un pouco máis complexa que o que ocorre no caso da Melita ou cafeteira por filtración ou no caso do café de pote ou de pota. En este caso, podedes vos mesmos facer de controladores de calidade das cafeteiras, de cafeterías ou restaurantes, a través da observación ou ollando a cor da espuma. Se a espuma do expreso é moi branca ou está máis abranquecida, iso indicará que están traballando con presións baixas
e temperaturas baixas, esas cafeteiras. Se as espumas son moi escuras, moi negras, ou moi marrós escuras, xa traballan a temperaturas ou presións máis elevadas do que eses 9 atmósferas, 90-95 graus Celsius. Así que xa sabedes, cando veades a unha cafetería ou un restaurante e pidades un espresso, ou que tedes que fixar unha espuma para saber se xogan ben con estes parámetros. Ben, que é que temos que ter en conta os parámetros para determinar que o café que tomamos sen ser espresso? Estou a falar do café de pota ou do café obtido por filtración nas melitas, pois é de calidade. O primeiro dos parámetros que temos que ter en conta é a temperatura. Creo que o baixo que xa adivinharíades que é un dos factores a ter en conta. Porque a temperatura, a maior temperatura vai nos originar máis compostos melanoidinas no café, xeración de compostos indesexables, pero tamén nos vai repercutir de xeito favorable na filtración. A filtración será máis rápida se empregamos temperaturas máis altas. E isto tamén ten que ver con o grau no que moemos o café. Se moemos o café moi moído, é dicir, moi finiño, a filtración será tamén máis rápida. E se o grau de café está menos moído, é dicir, está como máis granuloso, a filtración será moito menor. Por regla xeral, cando facemos café de pota ou de pote, deixamos o café non tan moído, non? Deixámoslo máis granuloso. Tardamos máis en filtrar, o café ten un sabor máis potente, non? Máis amargo, máis ácido. Porque hai que lembrar que o café, do punto de vista químico, é unha bebida máis ben agria e ácida, porque hai un maior contido de estes ácidos carboxílicos, non? Ben, pois, no caso do café de pota, pois é tan potente, tan forte o seu sabor, tamén o seu aroma, porque a filtración tarda máis tempo e tamén o café non se moe tanto. No caso das cafeteiras por filtración, bueno, aquí xa dependerá un pouco dos gustos, pero para non obturar, para non tapar, digamos, estropear ou danar a cafeteira, soemos moer o café moito máis fino, do mesmo xeito que no caso dos expresos, das cafeterías e restaurantes, que vedes que tamén está o café máis moído. Con isto que facemos é perder nesa filtración pois máis compostos, o aroma, o sabor non é tan potente. Tamén perdemos outro composto que non me lo dixen, que é o CO2. Os granos de café contenen e liberan CO2. Se os conxelamos, reteñen máis. Se non, se os dispoñemos a temperatura ambiente, sí que vai liberando máis CO2. Por iso, tamén o café é ácido, porque tamén está o CO2 presente. Pero, cando moemos, xa, digamos que o CO2 se evapora e non nos repercute tanto como si os compostos que participan nese proceso. Outro dos parámetros que temos que ter en conta, que está en relación todo o tempo, é, por tanto, o tempo. O tempo ten que ver coa temperatura, porque hai que ter un control, según a temperatura sea máis alta, máis control o tempo, con a filtración, se a temperatura é moi alta, a filtración é máis rápida, entón o tempo de elaboración do café será menor, se a temperatura é máis baixa, a filtración será menos rápida, tardaremos máis tempo, e co tamaño das partículas do grao que moemos. Máis grande a partícula, máis granulosa, a filtración será menos rápida, tardaremos máis tempo en procesar e preparar o café. Máis fina, máis rápido todo o proceso e máis a filtración. Ben, e aquí é importante dúas cuestións. Ademais da obvia, que é a calidade do café, canto máis mellor madurado este, canto mellor torrado este, ou canto mellor sexa a calidade da variedade, retornamos de novo a eses gustos persoais, pois a calidade final do café será dun xeito ou doutro. Tamén temos o tema da
relación ou a proporción entre a cantidad de agua empregada e a cantidad de, en masa de café, que nos repercutirá tamén, como xa había, pues decía, o decíamos antes, na presencia deses melanoidines e deses compostos. Que a máis cantidad de agua menos café, vamos a, imos ter un café máis diluído, menos concentrado. Se empregamos máis masa de café en menos cantidad de agua, o café será máis concentrado. Pero, sobre todo, o máis importante, que é o parámetro máis definitorio, é a, o tipo de agua que empreguemos. Veredes, hai augas brandas e augas duras. As augas brandas son aquelas que teñen un maior contido de carbonatos, é dicir, de bicarbonatos ou de carbonatos cálcicos na súa composición. Ben, pois estas augas brandas, que son as que soen abundar na nosa región de Galicia, na nosa agua de consumo, esas augas brandas van a dar lugar a cafés máis amargos, máis agrios e máis ácidos, porque van a non compensar esa acidez propia do, grao do café. Mentras que as augas máis duras, con un contido de carbonato cálcico ou de bicarbonato maior, que son propias das regións do sur de Andalucía, darán lugar a un café máis neutro en amargor e en acidez, porque van a neutralizar eses ácidos propios do café. Ese sería un conxunto de parámetros físico-químicos que definirían o que é unha boa taza de café ou un café de calidade. Pero non quería rematar o vídeo sen deixar constancia de dous aspectos. O primeiro deles, decirvos como se fai o café descafeinado. Ben, se a mellor estaré preguntando, a mellor non, pero deixo-lo aí como curiosidade. O café descafeinado faise madurando, torrando o café e despois lavando o café con un disolvente, que pode ser ou ben auga, ou ben cloruro de metilo, ou ben outro tipo de dióxido de carbono, o CO2, fixadevos. A través dun proceso máis ou menos complexo, dá lugar á descafeinización dese café, que é moi importante para as persoas que, como a que vos fala, somos sensibles á cafeína. Estaréis preguntando, como sabes que é sensible á cafeína? Ben, porque a cafeína, como sabedes todos, ponnos en alerta, ponnos, despertanos, non? Deixanos con forzas para afrontar o día. Por que ocorre isto? Porque vai actuar sobre o noso sistema nervioso. E como actúa? Actúa en competencia coa adenosina, sí? A das bases que conforman o noso xenoma, o noso ADN. Esa adenosina únese aos receptores dunhas neuronas nunha región determinada do noso cerebro que controla o ritmo circadiano, é dicir, cando nos despertamos, cando dormimos, cando temos que estar en alerta, cando temos que dormir para descansar, e que por estrutura química é igual ou por semellante, por non dicir igual, a cafeína. Entón, se consumimos dúas tazas de café, que son aproximadamente 200 mg de café, pode ser que o máximo é ata 400 mg, son como 4 tazas de café. Se nos pasamos, hai unha cantidad de letal, que son 11 gramos de cafeína, aí estaríamos mortos, e hai unha enfermidade, que é o cafeinismo, que é cando se toman pues, máis de 4 tazas de café ao día, que xa son para xente que é resistente. Explico logo da resistencia e sensibilidade. Ben, como funciona a cafeína no noso cerebro? A adenosina únese a ese receptor, esa versión do noso sistema nervioso que controla o noso ritmo circadiano, o noso sistema de alerta e o noso sistema de descanso, non? Ou a hora de dormir. Se hai moita cafeína no noso corpo, se tomamos moito café, esa cafeína compite con esa adenosina e únese a ese receptor en lugar da adenosina. Ao unirse a ese receptor, o que vai provocar é que non se controle ese paso do sistema de alerta ao sistema de descanso dentro do ritmo circadiano e permanezamos en alerta, é dicir, non dormamos, andemos pola noite insomnes. Entón, para evitalo, temos dúas opcións. Ou ben, evitar consumir tanta cantidade, xa vos digo, non pasarmos os 200 mg, que son
dúas cuncas ou dúas tazas de café, habrá xente que non necesite menos, como é o meu caso, nunca chegar ás 400, que é o límite, os outros casos xa olvidámonos deles, ou ben recurrir ao noso xenoma, porque temos unha, ou nosa fisioloxía, temos unha enzima, que é a enzima CYP, CYP, 1A2, deixo-vos aquí en baixo o nome, é na que existe un polimorfismo. Veredes, un polimorfismo é, dentro do que ven sendo o mensaxe xenético que vai dar lugar a ese tipo de enzima, tradúcese nesa enzima, pois hai un cambio nunha determinada posición desa secuencia dunha base por outra. En función dese cambio, pois dáse lugar a unha forma ou outra da enzima e a unha resistencia, unha sensibilidade á cafeína. Veredes, no caso desta enzima CYP, 1A2, o polimorfismo é dunha adenosina por unha cisteína, nunha lesión determinada, que vos deixo aquí en baixo, a posición concreta e o cromosoma concreto do noso xenoma. Se somos homocigotos, é dicir, se le damos do noso pai e da nosa nai nos dous cromosomas na mesma posición as dúas adeninas, imos ser resistentes á cafeína. É dicir, por moita cafeína que tomemos, nunca vamos a ter problemas para dormir. Se somos homocigotos para a cisteína, é dicir, nesa posición, en lugar de ter unha adenosina, temos unha adenina, temos unha cisteína, somos sensibles á cafeína. É dicir, a pequena, maior cantidade, dependendo do polimorfismo, podemos ser máis sensibles á cafeína. Con 200 gramos xa non dormimos, hai xente que con 400 pode ter problemas para dormir, hai xente que con 300 ou xente con 100. Esa é a cuestión que determina que, porque a unha xente lle afecta o tomar café a determinadas horas do día, en maior ou menor cantidade, ou certas bebidas carbonatadas con presencia de cafeína, etc. Aí vedes a cuestión. De feito, hai incluso un consorcio xenético da cafeína, que me parece algo grandioso, porque estudar algo tan concreto, pues, me parece curiosísimo. E ata aquí remataría o vídeo por hoxe. Espero que puidades ver os vídeos onde Mami Lois vos prepara o seu xeito, o seu café de potas. Agradezo-vos que cheguedes ata el, como sempre. Espero que vos gustara, que lle deades ao matapiollos para enriba, se foi así. Que vos suscribades, ainda non estades suscritos. Que lle deades a campainha para que esteades ao pendente dos novos vídeos que se van publicando na Cacalde. Senón, deixo-vos sempre lembranzas, recordatorios nas miñas redes sociais, que tedes abaixo na caixinha de información. Compartide para que todo o mundo saiba o que ten que facer para poder un bo café, para saber se un café expreso está ben feito, para saber se é sensible ou resistente, é o caso ou o motivo polo cal é sensible ou resistente, é porque nos afecta tanto o café ou a cafeína dentro do punto de vista do noso sistema nervioso. Así que nada, grazas a todos polo vosso apoio, por chegar de aquí, e vemos no seguinte vídeo. ¡De calor a todos!